a todos e todas. Hoxe estou por aquí nun lugar distinto, falando dunha cousa diferente da habitual, porque un dos suscriptores falou que tiña interese en que comentase sobre o meu proxecto de deseño 3D. E aquí teño, pois, os restos dun laptop, dun portátil, como se pode ver aquí. E, bom, o que estiven a facer foi crear unha base feita en 3D, material 3D, esta caixa que é aquí, como podedes ver, ten unha parte para acceso de entradas, as que ten o computador nos laterais. Entón a miña idea é crear unha caixa para colocar dentro o portátil. O portátil estaba estragado, non funcionaba o teclado, era imposible conseguir un novo, en fin, moitas cousas. Entón o que decidín foi facer como unha especie de o que chaman todo nun e colocar a electrónica dentro desta caixa. Xa teño aquí 3 furados feitos e 3 máis na parte de atrás de plástico, na parte de atrás do computador, para desta forma deixar fixado nesta caixa. O computador ten esta parte para reforzar, que ten máis 3 furados, porque vou colocar por detrás unha parte de plástico que teño aquí, que é como unha especie, para facer como se fose un trípode, non é? E pronto, esa é a idea que teño. Depois tería de colocar o ecrán, ou tela, como lle quiserdes chamar, e con iso depois ficaría quase todo pronto. Faría aquí máis 2 furados para ter o ecrán fixado nesta parte, e depois faría unha parte superior que sería unha especie de marco que abrazaría o ecrán co resto do computador. E ese é unha das cousas que estou a facer, mas que agora mesmo está un bocado parada. Non teño moito tempo porque estou dedicado a outras cousas. O problema que tiña con isto é que agora ao colocar o ecrán nun lugar diferente do que estaba antes de fábrica, porque iso antes abríase, por tanto as conexións están do lado contrario, o que estou colocando é no lugar da batería, que estaba tamén estragada. Dentro dela vou colocar o adaptador que pasa a imaxe do ecrán para o computador, colocando ese adaptador dentro do lugar onde estaban as baterías. Para iso teño de facer un furado maior do que ten agora, para que pase o cabo, e depois colalo de alguma forma dentro. Esa é a idea. E depois de facer iso xa podería comezar a preparar o lugar onde vai fixado o ecrán e finalmente facer o marco. Tamén estiven a facer uns altofalantes que están impresos en 3D. Estes xa os fixen há un tempo, un amplificador aquí. Mas iso é un proxecto que está aínda aí parado. Estiven a facer máis cousas aquí por casa. Unha das cousas que estiven a facer tamén, fixen esta parte de cima dun carro radiocontrol, e tamén fixen desta, isto é unha especie de, chaman en inglés unha laser engraver, que é como iso, un aparello que serve para queimar con un láser facendo deseños. Entón, há anos caeu por o chan, quebrou quase todas as pezas, e entón deseñei unhas pezas novas, imprimínas en branco. Xa as tiña aí paradas há un tempón, e entón decidí, vou facer agora isto, e pronto, prepareina, e o que fago é imprimir
queimando madeira, imaxes. Aquí teño unhas moedas de madeira, vou vos mostrar un exemplo. Este sería un exemplo. Aquí non se ve moito ben, mas, en fin, é unha proba. Fixen tamén unha liña primeiro para comprobar que funcionaba, depois fixen unha imaxen. Mas é iso. E agora, o meu último proxecto é o que estades a ver aquí. Estou a imprimir unha guitarra eléctrica en 3D. Na verdade xa está impresa. Entón, o que fixen foi imprimila en 6 partes que pois, descarreguei ou baixei da net o deseño, e esas 6 partes logo van unha especie de blocos pequeniños que estiven a introducir nos furados que tiñan as pezas. Tiven de pois, lixar cada unha das partes para adaptalas ao espazo, coloqueinas depois con cola, fixei cada unha no seu lugar, e cando estiver seca a cola nestas partes que teño aquí, farei o mesmo que fixen con esa de aí atrás, que é unir xa as dúas partes colocando máis cola entre elas, e cando tiver feitas esas 6 partes de 2 en 2, comezarei a unir, a colar as 3 partes que van ficar até ter o corpo completo da guitarra. Xa pedín partes de electrónica, mas ainda estou a esperar que cheguen, e é iso. Agora mesmo só teño unha, que é esta de aquí. Xa ven coas partes estas todas. Só me faltaría agora pedir algúns elementos, o jack onde vai colocada digamos onde vai conectada a guitarra co amplificador, que iría nesta parte de aquí. Aí iría colocada unha parte metálica que ten o jack dentro, e os cabos pasarían por un furadiño que ten, xa non sei se dá para velo porque teño colocados estes elementos para apertar a peza que fique ben colado todo, mas o cabo pasaría por aí, iría para o jack, que sería o último que colocaría aquí. E xa pedín tamén a parte da ponte que vai aquí, onde van dar as cordas, e o único que non pedín é a parte superior da guitarra, que ese sí que vai ir de madeira. En fin, ainda falta para completar este proxecto, mas está cada vez máis próximo do fin. A idea é que cando teña todo isto colado e comecen a chegar as pezas de electrónica, pois xa podería instalalo todo, menos a parte superior, que iría xa do último. Mas para iso vou falar con luthier para que me axude un pouco, porque eu tamén non son aquí un especialista en guitarras eléctricas. En fin, esa é un pouco a idea e o que estou a facer agora mesmo. E nada máis, acho que non há moito máis que comentar. Estiven a traballar no doutoramento, que xa teño quase 900 páxinas, e pronto, esa é un pouco a miña vida agora mesmo. E nada máis, espero que todos e todas estexades ben, e vémonos no próximo vídeo. Un abrazo.